intentando ligar un pouco o mundo da arquitectura co mundo do recurso, Finsa decide facer un concurso de arquitectura. Para iso axudounos a Fundación Ría, a todo o proceso. O que se fixo foi, coa colaboración da Fundación Ría, facer unha definición de usos posibles desta finca, coa idea de que a finca sea algo máis que unha finca forestal, senón que sea tamén un espacio de oportunidades ou de divulgación ou de algo enfocado ao desarrollo do territorio. A Fundación Ría axudounos moito nese proceso e definimos un concurso de arquitectura. Ese concurso de arquitectura, basicamente, o que buscaba era que os arquitectos, distintos gabinetes, puderan participar e optar a ese concurso e rehabilitar un espacio que é a Aldea da Pandada. Con eso, pretendemos conseguir dúas cousas. Unha, ter un espacio que nos permita facer ese uso máis divulgativo de intentar mostrar ás partes interesadas o que aquí facemos, por si sirve de algo. E, por outro lado, tamén recuperamos unha aldea que é a Pandada. Intentamos que nunha zona que é remota de As Pontes de García Rodríguez, volvamos a ter vida nunha aldea, non? É como intentar facer un pequeniño grao de area para que o territorio volva a ter vida.